inspirándose en las vidas de los que tuvieron que marchar. O programa Retorna Cualifica Emprego, enmarcado na estrategia Galicia Retorna, permitiu a contratación dunhas 320 persoas de máis de 20 países que están traballando xa en sectores como o agrogandeiro e tamén noutros como a hostalaría, a industria, a construción, o comercio ou os servizos. Esta iniciativa busca fomentar o retorno da comunidade galega no exterior, ofrecéndolle unha acollida integral, tanto a nivel laboral como persoal e familiar, e ao mesmo tempo cubrir as vacantes existentes. En concreto, facilítase o regreso de galegos e galegas menores de 55 anos mediante postos de traballo estables para que as contratacións sexan posibles. Cásanse estes perfis laborais coas necesidades que trasladan as empresas adheridas ao programa, seguindo o modelo de captación de talento ordenado, planificado e integral co que traballa o goberno autonómico. Deste xeito, lógrase obter resultados axustados á realidade tanto de cada territorio como das empresas que demandan man de obra. Na presente edición, o programa incorpora novidades como as axudas para facilitar ás persoas que regresan a Galicia o acceso ao alugueiro dunha vivenda. A maiores estáse a preparar unha orde específica para rehabilitar inmobles co gallo de poñelos logo a disposición tamén a través do alugueiro das galegas e galegos retornados que volven con contrato de traballo. O programa Retorna Cualifica Emprego é unha das accións do Plan de Atracción de Talento que desenvolve a Xunta, co foco na comunidade galega do exterior e tamén con medidas para traballadores de terceiros países. Este ano, o Aveiro do Retorna Cualifica Emprego, o Executivo Autonómico desenvolveu accións como as feiras de emprego na Argentina e no Uruguai, celebradas en marzo e ás que asistiron 3.500 persoas, contando a participación de 5 clústeres dunha veintena de empresas de sectores estratégicos.